Agora é o tempo do Nadal. Agora é tempo de poñer en pé o noso amor e procurar a estrela. Que nos alume sempre o corazón. Agora é o tempo do Nadal. O tempo da neve e máis o da canción. Agora é o tempo de atender para sempre o noso amor. Veciños e veciñas de Ribeira, con este vídeo o BNG desexavos un bo Nadal e un pintureiro ano 2017.